O BNG de Lousame vén de confirmar que a Deputación da Coruña aprobou a subvención nominativa para unha renovación no campo de fútbol municipal de Cabanetán. Un investimento de máis de 160.000 euros permitirá mellorar a seguridade e calidade das instalacións deportivas locais. A iniciativa chega despois de case 3 anos de traballo do BNG, tanto a nivel institucional como coa directiva do club, para garantir que esta obra fose unha realidade, tal como explicou o portavoz local. Fai un par de meses, a finais do mes de marzo, conseguimos que o Pleno Municipal aprobara unha emenda a unha moción do PSOE que era irreal, que pedía que se dedicara o pos todo deste ano para o Concello de Lousame para o campo de fútbol. Nos dixemos que eso era irreal, que non se podía gastar o pos de todo o Concello nun campo de fútbol, pero que había que buscar solucións. Emendamos esa moción e fixemos un receso que durou aproximadamente 40 minutos porque non se quería unha emenda do BNG para pedir unha subvención nominativa da Deputación da Coruña. Conseguimos que se aprobase esa emenda a subvención nominativa, pidiuse a Deputación da Coruña a subvención e conseguimos que a Deputación aprobara esa nominativa, facendo que o campo sexa unha realidade. A obra, que se espera que se licite canto antes, consistirá na renovación completa do céspede artificial, reducindo o risco de lesións entre os xogadores, especialmente nos máis novos. O impulso económico da Deputación, sumado ao traballo da directiva do club, fará posible que este campo sexa unha instalación segura e compartida por toda a comunidade. Este último investimento, o de 163.824,91 euros para a renovación do céspede artificial deste campo de fútbol, que a verdad tiña moitísima falta, e eu quero agradecerlle tamén non só ao portavoz do municipal do BNG que levarán esta moción ao Concello para que se conseguira solicitar esta subvención á Diputación, senón o impulso do equipo directivo do campo de fútbol e do equipo directivo de fútbol desta parroquia, porque sempre estuvo insistindo en que era moi necesario, incluso para que non se lesionaran os propios futbolistas cando viñan xogar, non? Tal e como subliñaron dende o BNG e a directiva, este incremento non só beneficia aos xogadores, senón a toda a parroquia e á comarca. Unha instalación pública ao servizo de todos que garantiza a continuidade do club e fomenta a práctica do deporte base. Nós, evidentemente, contamos que o faga o antes posible, porque canto antes chegaban, menos risco tes de que as lesións. Porque as lesións son, xa vos explicado moitas veces, bastante graves. Non só nos equipos, son nos outros equipos que veñen a xogar aquí, tamén teñen tido lesións moi importantes. E, por tanto, canto antes menos risco temos, non? Pero nós contentísimos de que, polo menos horas, estás contento e, bueno, isto tal, porque se non se fixera, de logo, a continuidade do club iba a ser moi complicada. O convenio xa foi aprobado e agora queda que a obra poida comezar canto antes. Con esta actuación, Lousame dá un paso máis para mellorar as súas infraestruturas deportivas.